Segunda xornada do programa Efesto no mundo da arte a través de creadores locais. Baixo o título da arte inclusivo, este proxecto busca a inclusión social e a participación activa de persoas con discapacidade na dinámica cultural. Ven un pouco do título que empregamos, que a arte non entende barreiras. Entón, esta actividade é para persoas de diversas capacidades, tanto asociados das asociacións Amencer, Xoga, Xuntos, non me dixo ninguna, Juan 23, Amizade, son as que participan, pero tamén pode participar xente que non sexa asociada, non? Entre todos, pois, realizamos unha actividade dirixida por artista local, neste caso, hoxe Basilisa Fiestras. Bueno, o que temos previsto é, ao final destas jornadas, facer unha mostra. As asociacións que participan neste Festo 2017 son Amencer, Asociación Amizade, Xoga, Asociación Xoan 23 e Xuntos, Asociación Síndrome de Down. Hoxe tivo lugar o segundo obradoiro impartido pola artista Basilisa Fiestras, un evento que levaba como título Estudo escultórico do voo dun paxaro en Escaiola. Bueno, para min é unha oportunidade estupenda porque aparte nunca tivera este contacto con a xente con tanta diversidade de persoas e nunca tive este acercamento a todos estes colectivos. Entonces, aparte de que estou aprendendo moitísimo, estou disfrutando un montón, porque saen cousas estupendas e creo que vai acabar moi ben, porque cada un está impregnando o millor de si. Un proxecto moi importante para poder dar a coñecer a arte de cada un dos participantes. O que queremos das actividades é que tanto xente non asociada, que dicía, como xente asociados destas, bueno, de Amizade, Xuntos, Xoga e todas estas asociacións que están aquí, pois é que se misture, non facer actividades pois só para asociacións ou só para os non asociados, senón que estemos todos xuntos porque todos temos capacidades que potenciar, coa arte e coa cultura pois as potenciamos todavía máis porque temos a imaginación e a creatividade para tirar adiante. Esta nova edición do programa Efesto rematará o vindeiro venres 20 de outubro cun taller na Casa Azul impartido por Román Corbato.